Un traballador resultou ferido nun accidente laboral en Noia. Sucedeu esta tarde ás 5 20, un particular informaba ao 112 de que un operario quedara ferido a caerlle unha pedra de grandes dimensións en riba. Compañeiros do traballador ferido puideron liberalo, polo que non foron precisos os medios de escarceración. O accidente ocorreu nunha empresa situada no polígono de Noia en Auga Levada, tras recibir a chamada do alertante de contado 112 de o aviso o 061 Urxencias Sanitarias, Garda Civil e efectivos de Protección Civil da localidade. O traballador foi evacuado en ambulancia polo persoal sanitario ao Centro Hospitalario de Referencia.